Pois eu criei-me nun entorno castelán falante, incluso pois o meu paso pola escola foi sempre en castelán, dende que entrei na escola infantil ata que acabei o instituto non atopei un compañeiro que falase en galego. Dende ese entorno que pode ser en principio hostil ata convertirme en monolingüe en galego foi un proceso moi longo que para mí tivo tres etapas fundamentais. A primeira foi a etapa Xabarín Club, para min foi moi importante porque foi onde aprendín galego, por eso tamén creo que é importante reivindicar os contidos infantís na televisión pública, a importancia de termos contidos infantís de calidade en galego. Logo pasei por unha segunda etapa que eu lle chamo etapa espello, que foi cando xa de adulta topeime con xente que me falaba en galego e aí animeime a dar o paso máis importante para un neofalante, que é botarse a falalo, non? E aí descubrín algo maravilloso, e era que eu xa sabía falar galego, que o que me faltaba era fluidez, e o que fui facendo foi gañar en capacidade para falalo, sentirme cómoda, e de aí pois xa din o terceiro paso que eu lle chamo a etapa exploradora, ir buscando novos espacios da túa vida onde en principio non terías por que falar galego, pero faz precisamente para que crear ese efecto espello que outra xente creou en ti, para ir impulsando que o galego se estenda por toda a sociedade. Por eso quero dende aquí animar a todas as persoas que están pensando en dar ese paso. Podemos incluso pois eso, influir na xente do noso entorno para termos un futuro en galego.